Se apareciches na listaxe, sabe que o nome da túa canle está nesta camiseta conmemorativa do primeiro aniversario do proxecto. Podes conseguir a túa contactando por mensaxe privada en calquera das redes lobeiresas. Estes son os talles disponibles. Agardo che gustas este vídeo, lembra que o 7 de xuño temos nova lista, vémonos noutra e apertas.